Autoridades, amigos e amigas, mañá, como todos os xoves, haberá Consello da Xunta. E entre os asuntos que trataremos, xa podo anunciar que está a aprobación do Plan Director dos Camiños de Santiago. Trátase de un conxunto de medidas que pretende poñer a punto este patrimonio material para que siga a ser un vehículo que dea a coñecer Galicia no mundo, de aquí o ano santo do 2021. Para xestionar ben non abonda con dispoñer de cartos. É certo que é moi difícil xestionar a reparación do plan director da catedral sin cartos. Pero digo que ten dos cartos, agora hai que xestionalos ben. E para iso é imprescindible a cooperación. Neste sentido, quero reivindicar o papel que o Cabildo Catedralicio e máis a Fundación Catedral, xunto coa Consellería de Cultura, teñen desempeñado na consecución de un convenio que xa obrará seguro no arquivo da Catedral de Santiago e, dende logo, obrará no arquivo da Xunta de Galicia. Digo que é un convenio histórico porque histórico é preservar a nosa historia. Digo que é un convenio histórico porque o mínimo que podíamos facer era rendir homenaxe aos canteiros galegos que fai máis de 800 anos construíron esta catedral. A esos canteiros, a esos mestres, a todos os que fixeron posible ter un símbolo que nos identifica en todo o mundo, 800 anos despois, queremos rendirlle un homenaxe para poñer aquelo que eles fixeron en condicións óptimas conforme o que eles finalizaron cando entregaron a catedral o Patrimonio Cultural de Galicia e de Europa. E digo histórico tamén porque xa hai moitos anos que comenzamos esa aposta polo maior dos nosos símbolos. Aquelas primeiras actuacións aínda son visibles e ollamos por estas fiestras cara a outra beira da praza e hoxe estamos a darlle continuidade e, sobre todo, certeza. Certeza de que aquelo que empezamos o remataremos. E certeza de que esa catedral terá todo o que necesite para estar en perfectas condicións no ano santo 2021.